4.000 caixas de amorodos e arandos de Huelva repartidas hoxe na Praza do Obradoiro. Foi o peche da campaña Yo como fresas de Huelva, organizada pola Unión de Pequenos Agricultores. Defenden o consumo de amorodos e froitas sostibles e de calidade, ademais de prezos xustos nun sector que é estratégico para a economía nacional. Estas fresas, estes amorodos que se están repartindo hoxe aquí na Praza do Obradoiro xunto os arandos, produtos de calidade que se reparten na Praza do Obradoiro para dar a coñecer en valor estes produtos.